A pesar da demora na tramitación do proxecto, o futuro centro de remo de Cabo de Cruz vai tomando forma. As instalacións poderán ser unha realidade ao longo do próximo ano, grazas á aposta do goberno boirense por este proxecto. Nadie fixo esa proposta a nivel político, sempre se falou, pero nunca se propuxo. Nin o proxecto, nin se buscou financiamento, nin nada. A máis, en Cabo de Cruz, eu creo que hemos feito unha política para o remo, pero para o mar. A construción das novas instalacións virá sumarse aos importantes investimentos realizados no Porto de Cabo de Cruz durante os últimos anos. Destacan, entre outras, a dotación dos pantaláns para mariscadores con 700.000 euros e a inminente construción dos pantaláns para bateiros, que ascenderá aos 8 millóns de euros. Esta semana xa sabemos a empresa, que non vou dicir, que vai facer os novos pantaláns de bateiros, que son 8 millóns de euros que se empezan aí, 700.000, o Club de Remo de Miñón, e xa non vou falar do campo de fútbol, do parque de Suruqueiro, das carreteras, e outras cousas, etc. Pero aquí xa só hai 10 millóns de euros. Unha clara aposta do Concello por Cabo de Cruz e polo sector do mar, piar clave na economía da localidade e de todo o municipio.